O Concello de Pontevedra aprobou esta mañá a adxudicación do novo contrato de sostementos de espazos públicos rurais. Un contrato valorado en 700.000 euros e que supón unha nova aposta do goberno municipal nas parroquias. É un contrato que busca poder actuar con maior rapidez, con maior precisión e con maior facilidade naquelas cuestións pequenas, que poden parecer pequenas ou urxentes, pero que repercuten en grande medida na vida dos veciños e das veciñas das parroquias. Tras adxudicar este contrato á empresa EC Casas, o goberno municipal espera que poida entrar en execución no mes de setembro. Estamos falando de que para este ano é prevista unha partida de 284.000 euros. Había prevista na execución inicial da obra segundo o preciario do Concello. Con isto agardemos poder solucionar estes pequenos inconvintes que nos vayan xurdindo coa mellor brevidade posible. O prazo de execución do contrato é de 3 anos, máis un de prórroga.